niñas e neniños de Oia. Neniñas e neniños deste mar fermoso, increíble, entolecido, musiqueiro. Sabedes quen son, verdade? O apalpador, pandigueiro, o apalpabarrigas, o ser máxico galego, das do Nadal galego, das montañas galegas, de Ancares, do Curel e das montañas de Ourense. Baixaba para traer castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Moita fame houve neste país. Nunca esquezades que moita xente tivo que subirse a barcos neste mar entolecido e emigrar para buscar mantence e futuro. Neniñas e neniños, este Nadal vai ser diferente, eh? Eu quero vos pedir un favor. Que agasalledes verbas, lingua, verbas cheas de vida. Bidueiro, buxo, aciñeira, teixugo, fervenza, ondas do mar. Que agasalledes saúde, man na barriga, movimento circular, cada un na súa barriguinha, eh? A palpa barriga son, a palpa barriga camiña a man, e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, ameixa, leituguiña, cenoura, cereixas, moitos zumiños naturais, moito leite das gandeiras e dos gandeiros, moito peixiño do mar, moitos caldiños, sopas, e tamén un conto que alimenta que vos vou contar, neniñas e neniños. Eu veño das árbores, e nun principio eran as árbores, e despois chegaron os humanos. No principio conviviron. Humanos e árbores abrazábanse, porque eu abrazo as árbores, e vos tamén. Pero os humanos queimáronos e taláronos. Alguns humanos, que non foron todos. Ata que as árbores choraron e unha neniña de Oia subiu a montaña, quedou dormida debaixo dunha árbore que entrou no seu corazón e cando despertou, plantouse. E era unha árbore, cando todas as nenas e nenos de Oia ollaron aquela veciña plantada, decidiron plantarse, pero plantarse en contra das guerras, plantarse en contra dos incendios, das mareas negras, do lixo no mar, das violencias de xénero, da contaminación e do cambio climático. Que queres algo máis do apalpador? Claro que tens máis agasallos. A música alimenta alma. E eu traigo un músico, que é medio mariñeiro, medio músico, que nos trae un conto precioso, que é cantiga do mar, porque eu estou enamorado do son e da música do mar. Con vosco, Servando Barreiro. Ven pa cá, Servando, que estamos de festa. Sabe liña, sabe lar, filla da onda do mar. Sabe liña, quere cantar, sabe liña, quere cantar. Queres descoidar do mar e deixai no de mancar. Sabe liña, sabe lar, filla da onda do mar. Os humanos quere contar, os humanos quere cantar. Niñas e niños, ¡feliz ano! ¡Ímonos ca música, adeus!